Dentro dun ano volveremos a ver este ambiente festivaleiro a Beira do Miño. Xa o anunciar o Concello, o Caudal Fest nacía para quedarse e o éxito desta primeira edición confirma o seu prometedor futuro. A alcaldesa lucense e os organizadores fan balance das dúas xornadas do festival que en cifras económicas e de emprego logrou superar os bons datos que se esperaban. E así é, porque estamos a falar de que ten 3 millóns de euros de retorno directo na cidade de Lugo, máis aló das inmediacións. Tamén dicir que unha cifra que temos que valorar son os 300, casi 300 postos de traballo que xerou o propio festival. Un efecto que se notou especialmente na hostalería, con todas as prazas hoteleiras ocupadas na capital e ata o 90% delas cubertas noutros concellos limítrofes. Hoy así, o 100% está garantizado que foi en toda a cidade, e nos concellos limítrofes, pois... alcanzáronse cifras moi interesantes. A organización eleva máis de 22.000 o número de persoas que pasaron polo recinto festivo, tanto na xornada gratuita do venres como a do sábado con entrada e colas en taquilla. Ademais, un total de 60 medios nacionais e internacionais cubriron a cita musical. Algúns como especializados en festivales ou algún que viña de procedencia mexicana, polo tanto, tamén nos siguen situando no plano internacional. O cartel con Vetusta Morla como cabeza, o ambiente tranquilo sen incidencias, a organización ou a ubicación a Beira do Miño son algúns dos aspectos do éxito deste primeiro Caudal Fest. Moi contentos porque incorporamos unha explotación dun espazo que tiñamos na Paza de Feiras moi olvidado. Un festival que conseguiu colarse xa como terceira cita máis importante na capital das murallas. Temos San Froilán, temos Ar de Lucus e temos Caudal Fest. E que deixa o listón tan alto que supón un gran reto a superar para os organizadores o ano que ven. Entre Vítor Suastón, o mejor de mis vicios.